Vai a intervir a continuación Darío Xoncabana da Real Academia Galega. Pero, verdadeiramente, eu creo que seríamos injustos, ou sería eu injusto, si deixara a mención de Darío como membro da Real Academia Galega, que con ser algo honroso, bueno, por algo o nomearon. Quero decir, é un magnífico poeta. Si houbera arquitectos do verso, seguro que el sería o millor arquitecto do verso de Galicia. E entendedme, arquitecto no sentido de sensibilidade, non só de facer estructuras. Pero pasou a narrativa, e en narrativa tamén se evidenciou como dos máis importantes que temos no país. Pero, aparte de todo eso, era amigo de Manuel Rodríguez López, e amigo noso, e por eso está aquí. Ben, queridas amigas e queridos amigos, moi boas tardes. Eu traguía, porque así mo dixeran, para ler o pequeno artigo, o pequeno traballo, a pequena memoria de Manuel Rodríguez, de Manolo, que me fixeron o honor de pedir para este 15 certame literario, para o libro do certame literario, pero xa está aquí, e entón para que volo vou ler, se realmente podedes ler na casa. Permitídeme que fale entonces de outra maneira, que fale da emoción do recordo de Manolo Rodríguez. Coñecino cando volveu de Barcelona para Lugo, ainda que sexa de Paradela, volver para Lugo, ir vivir a Lugo e volver para casa, porque Lugo e Paradela sexa a terra de Sarria, hai outra capital no nivel e desde logo a vinculación de toda a xente de Paradela, como de toda a xente da terra xa, que temos capital en Milado do señor Xulio Xiz, que tamén fala de min e non diría. A pesar de todo, nós somos tamén desa rexión central de Lugo, que nos encontramos a gusto como en propia casa na cidade das murallas. E eu, claro, coñecín a Manolo Rodríguez, coñecía de toda a vida, sin verlo, non? Entre outras cousas, porque na súa tese doutoral Méndez Ferrín xuntounos a Manolo Rodríguez e a mí. Dixo, son os millores poetas obreiros de Galicia. Pois sí, ao mellor somos os poetas obreiros de Galicia, os millores, porque somos obreiros, os dous. Dicir, era obreiro, e eu tamén fui un obreiro toda a vida, e sigo eu sei. Pero eu agora traballo ali na Praza Maior, e ali na Praza Maior onde sempre me encontraba con Manolo. Na Praza Maior, na Rúa das Dulcerías, saliendo do Autor Castro. Entón, é que non vendía este mundo en que eu non recorde e non vexa a presencia de Manolo Rodríguez. Entonces, para min é unha emoción que me convidasen a vir aquí a dicir estas palabras desaxeitadas e pouco confiadas e encontrarme con aquelo que queda de Manuel Rodríguez López. Queda a súa obra. A súa obra, de alguna maneira, neste ano, e grazas ao apoio do Concello de Paradela, tamén, o que recoñecer que da Xunta de Galicia da Diputación Provincial de Lugo, a obra poética quedou, digamos, canonizada. Quedou nun volume, nun único volume, reunida, depurada, ben editada, fermosamente editada. Entonces aí está para as bibliotecas, aí está para as nosas casas e aí está para o futuro. De Manuel Rodríguez quedou unha cousa tan bonita e que eu non conocía como esta Casa de Cultura, non? A Casa de Cultura quizá resolvese de todos os xeitos, pero así leva o nome de Manuel Rodríguez e encima de ser un fermoso edificio, unha sala ben bonita, por certo, leva tamén esa carga a maiores que é o ser bautizada co nome do poeta local. Máis que local, pero fundamentalmente e antes que nada o poeta local, o poeta da terra, que desde a terra é de onde realmente se chega á universalidade. E veño aquí, claro, encontrome con vellos amigos que compartimos a amizade de Manuel Rodríguez, alcalde, Xulio Xiz, o cura Mato, recentemente xubilado, señor Mato, que ben, a mí tamén me gustaría xubilar, e outros amigos.
encontrome tamén cos persoas que non coñecía, pero que coñecía pois pola súa obra, por exemplo, en Má Pedreira, unha excelente poeta cunha obra xa moi sólida, moi consolidada, ben narradora, que este ano pois tivo a fortuna de ser premiada, e o premio tamén tivo fortuna de ser premiado con unha poeta estelar. E sobre todo hai outra cousa que me permitiredes que vos diga, é a emoción de encontrarme outra vez, como sempre, como todos os días, como non todos os días, pero como todos os anos, moitas veces no mes, pois con Santi e con Irene. Vémonos, pois claro, porque o Santi está en Inglaterra, que é moi lonxe, que era moi lonxe, porque agora resulta que é moi cerca, sobre todo para os que, como a Santi, non teñen medo a coller o avión, que o camino aterroriza. Entón, cada vez que vemos Santi, vai ali polo Concello de Lugo, onde eu traballo, fago que traballo, vai ali e botamos unha boa parrafada e damoslle voltas ao mundo e falamos unhas cousas e das outras. Ou a mellor encontrome pola rúa, venme ver a rúa, venme ver a propia Irene, o Concello, pola última vez, que non sei por que razón, deume e regaloume un precioso bolígrafo, porque non me acordo, creía que estaba obrigada comigo por algún favor que lle fixera, e non era verdad, era ela que me fixera a min eses moitos favores, entre outras o favor que aproveito para agradecerlle a familia de encargarme a min que puxese pequeno traballo para ordenar esa poesía de Manuel Rodríguez López e convertela no original do libro que moitos de vos, seguramente casi todos, coñecedes e que queda aí para a memoria do futuro, pero non para a memoria, queda para o noso gozo e queda para o gozo dos que o van ler a mellor dentro de 100 anos, se esta lingua en que nos falo, se esta lingua que tanto amaba realmente Manuel Rodríguez López ten a fortuna de superar as adversidades e gozar das 1000 primaveras que Cunqueiro desexaba, que Manuel Rodríguez López desexaba e que estou absolutamente seguro de que todos os que estamos aquí reunidos desexamos. Antes non mencionei que efectivamente a obra completa en poesía de Manuel Rodríguez López, que está prácticamente xa na rúa, foi coordinada en corpo e alma por Darío Xoncabana. Obra que haberá que presentar nos próximos días, aproveitando que Santi está aquí de Inglaterra, que está aquí, pois, ao mellor, dentro dunha semana, en Paradela e en Lugo.